Ola, nenos e nenas do CEI Vista Alegre. Son eu, a terra, a vosa casa grande, a que vos dá aire para respirar, a auga para beber e campos e praias para xogar. Este ano quero falarvos baixiño, pero con forza, porque teño algo moi importante que contarvos. Estou un pouquiño cansa e quente, porque o cambio climático está a facerme moito dano. Hai moito lume nos montes, o mar quéntase demasiado e hai animais e plantas que xa non atopan o seu lugar. Pero eu teño esperanza, porque sei que vós podedes axudarme. Cada mes teredes un ecorreto para que eu me sinta algo mellor. No mes de outubro quero que poñades en práctica boas accións para coidar de min. Cousiñas pequenas que fan moito. Pechade a billa mentras lavades os dentes. Apagade as luces cando saiades do cuarto ou da aula. Separade o lixo para reciclar. E, se podedes, vide andando ao cole. E xa que sodes vistalegríns polo mundo, quero que veamos edes o que facedes. Gravade vídeos curtos realizando estas accións e así amosar como me axudades. Poderemos inspirar a moitos máis nenos e nenas para coidarme. E lembrade, xuntos podemos facer que o mundo sexa máis saudable e feliz. Eu, a Terra, estarei sempre aquí para vós e vos estaredes sempre no meu corazón. Moitas grazas pola vosa axuda. Vémonos no Ecorreto de novembro.